legais, puramente legais. A nivel de uso estamos percibindo, estamos experimentando unha situación de perda notable de falantes. Entón, a primeira pregunta podría ser, por qué? Se por fin conseguimos, en tanto nos custara, que aqueles membros da época nos tanto loitara, non é? Que o reconhecemento oficial do idioma, porque justamente agora é cando estamos retrocedendo, ou nas últimas décadas é cando estamos retrocedendo en cuestión de usuarios de situación de perda notable de falantes. Entón, a primeira pregunta podría ser, que che pasa a ti? Non sei, unha antacidade mordeu unha chombi, non sei por qué. Non te convertirás nun zombi deses, non? Llama así, caramba. Cantos de vos, se sodes monolingües, non o sei, seguramente algunhas tedes que justificar, ou prácticamente todos os días tedes que justificar por que falades galego. Sabes, nunha discoteca, que vos presenta, vos falades con hola, chámome tal, e xa, aí está o shock, non? Por que falas galego? A situación de perda notable de falantes. Joder! Ei, nena, que faz aí? Acordaste hoxe? ¡Buah, chorra, qué me cuentas! Vaya, buen día! ¡Un neno, botellón! ¡A tomar por el culo! ¡Hostia! ¡Nos vamos a San Francisco! E que imos facer? Non sei. O único que teño claro é que non imos marchar sen David aquí. E como sabemos que non é un deles tamén? Iso é imposible. Sabendo como é David non se deixa acoller. Alex ten razón. E como pensas encontralo con tantos zombies polo instituto? Pois mira, eu con a escopeta rebento a cabeza a todos. Sí, claro, e a escopeta onde a sacas, payaso? Pois eu matos cos meus propios puños. Non vai quedar un en pé. Outro machote máis. E por que non lle cantamos o himno galego? Ao mellor falles algo. Héctor, cálate e deixa de dicir parvadas. Iso, estás máis guapo que Aladiño. Pois para iso non digo nada. Vide por aquí que vos esfolo vivos. Técnicamente non nos van a esfolar vivos, porque xa están mortos. Como non te cales a que te vai explorar son eu. Vamos, é David, hostia, correde. Hola, ¿qué haces? Lucía! Lucía! Hola, ¿qué haces? Corred de aquí! Joder. A ver, si seguimos así único vamos a conseguir que nos mate. ¡Colle extintor! ¡Asqueroso chupasangre! ¡Sal de aquí! Tío, estás ben? Alex, a miña play, Que? deixaxe a ti. En serio, pa min? ¡No se toca! Dios! Correde! Que estes son nenes! Vale. Que sucede? Que fillo de puta, tipo.
Tías, canto vos quero? Este nunca foi moi fino. David! És ti! Xa ves. E os demais? Non o conseguiron. Bueno, saíamos de aquí por eles. Non por ali de zombies. Cando se escriben expresións alxébricas, sois simplificar a escritura do seguinte modo. Para expresar o produto dun número dunha letra, sempre se escribe o número como primeiro factor. Penso que prefiro os zombies. Oh non! Peña loca, peña loca, peña loca. ¡Ay, ay, ay! Antes! Loca. ¡Fiesta! Quietos. Vou ir ver. Non entiendes, meu. Elena, podes encender o móvil? Vale. Historias dunha terra de cuncas e de mar que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiños De cuncas e de mar. que xuntos coñecemos nas voltas que nos dá. Camiñar e facer camiño, escoitar, aprender e compartir. As dornas de combarro loitando contra o mar, ou as gamelas de Ares que nunca naufragarán. Na torada enchantada dun frío que nin Dios, Unha resistencia donde alto é unha nova ocupación. vencer en Carballiño, como sempre sen nunca, ir vendo crecer a Iñaki a golpes de rock and roll. A mocidade activa do noso Valmiñor. Perra para facerse oír, Historias dunha terra de cuncas e de mar que xuntos coñecemos nas voltas que a música nos dá. Camiñar e facer camiño, Escoitar, aprender e compartir. Señores, quen lles deu permiso para sair do centro? xente ceibe como o vento ou as ondas do mar, un vento rebelde que ven de lonxe agora. Nos nomeámoslo furacán.